Hola, rapaces, rapazas. Vamos a contar un conto. Oh, pobrelliño blanco. Aquí teño esa grasa, que é a mascota da nosa aula. Debido ás circunstancias, está convivindo con nos estes días. A grasa, saúdos nenos. Bueno, o pobrelliño blanco. Oh. Este é a portada do conto. Traenos moitísima información, como título, pobrelliño blanco, a persoa que fixo, que é un escritor, que neste caso é Xosé, fixo unha adaptación dun conto tradicional portugués, o ilustrador, unha palabra moi difícil, pero xa sabemos o que quere decir, o ilustrador é a persoa que fai os dibuxos do conto, é a editorial Calandraca. Vamos ver que lle pasou ao pobrelliño branco. Ai, antes de comezar, teño que decir que os meus contos son especiais. Se non estades escoitando, non quere. A ver, falade, falade, xa verás como non abro. Non quero abrir. E se escoitades moi ben o longo de toda a historia, bota o conto, tres foguetes. Tres é o máximo, se estiveste escoitando moi ben. Pode botar dous, pode botar un, ou non botar ningún, porque non escoitastes. Vamos ver cantos boto final este conto. O coelhinho branco. Ai, abriu. Parece que está desescoitando. Que lle pasaría ao coelhinho branco? Pois, o coelhinho branco un día saiu da súa casinha e foi buscar coles á horta para facer un caldiño. Pero, cando o coelhinho volveu á casa, atopou a porta pechada. Quén é? Preguntou un vozarrón desde dentro. Son eu, o coelhinho branco, que fun buscar coles á horta e vou facer un caldiño. Pois eu son a cabra cabrasa e como non marches, saltoche encima da cabeza. O coelhinho foise dali a toda presa. Andando, andando, o coelhinho atopou un boi e pideulle axuda. Eu son o coelhinho branco e fun buscar coles á horta. Volvín á casa para facer un caldiño, pero nela estaba a cabra caburra que me salta encima e me espaturra. Queres vir comigo? Dixo yo coi. Non, eu non vou, que teño medo. E marchou a toda o coelhinho seguiu andando e atopou un can. Eu son o coelhinho branco e fun buscar coles á horta para facer un caldiño, pero cando volví a casa, nela encontrei a cabra cabrada que me salta encima e me bagaza. Queres vir comigo? Ai, non, eu non vou, dixo o can, que teño medo, e marchou a toda presa. O coelhinho seguiu andando, moi triste, e atopou un galo. Eu son o coelhinho branco, fun buscar coles á horta, pero cando volví a casa para facer o caliño, nela estaba a cabra cabralla que me salta encima e me esmagalla. Queres vir comigo, galo? Ah, o galo dixo, non, eu non vou, que teño medo. E marchou a toda a presa. O coelhinho seguiu andando, cada vez máis triste, sen esperanza de poder volver a entrar na súa casinha. Pero atopou unha formiga que lle pregou: que che pasa, coelhinho branco, que fun buscar coles á horta? Cando volvín á casa para facer o caldiño, nela estaba a cabra cabruxa que me salta encima e me esbabuxa. A formiga non estaba nada convencida e dixolle: non lle teño medo a unha cabra caprina. E os dous volveron á casa do coelhinho e petaron a porta. Aquí ninguén entra,
dijo un vozarrón desde dentro. Ya está, a cabra cabresa, que vos salta encima la cabeza se no marchades a toda presa. Pero a formiga, la amiga, no se dio por vencida. ¿Sabéis qué fichó? Como era tan pequeña, entró por el culato de la cerradura de la puerta. Subió por la escalera hasta donde estaba a cabra cabresa. E fichó de marchar a casa a toda presa. Díxole, el son a formiga la vida. E baste desta casa a toda presa. Entón, o cuelliño blanco pudo entrar na casiña pa facer un caldiño. E colorín colorado, este conto está rematado. Sarasa, que che parece? Que escoitaron os nenos? Imos comprobalo. A ver cantos foguetes bota este conto. Pero para que bote foguetes, tedes que pechar todos os ollos. E como eu non podo ver se os pechades ou non, vou a sair e a facer os foguetes escondida. Vamos a ver cantos bota. Está escoitando? Escoitade ben atentos. A ver, aí vai o primeiro. Primeiro. A ver se sai un segundo. Segundo. E a ver si sale un tercero. Muy bien, eso que estivestes escoitando muy bien. Pues con esto remata o conto do coelliño branco. Biquiños a todos y a todas.